Antes de viaxar á Antártida, sei que hai que pasar polo Grove. De toda España, as augas da Península Meca son as que máis asemellan ás do continente xeado. E non é pola súa temperatura, senón polo mar de fondo. A próxima expedición do Exército Español partirá no vindeiro mes de novembro. Estes días, un grupo de 13 soldados estáse a adestrar na contorna do porto de Pedras Negras, en San Vicente do Mar. A súa misión centrarase en que os científicos que aló traballan poidan desenvolver as súas investigacións do mellor xeito posible. Cada uno de los militares que llevan la dotación tiene un trabajo principal, tanto los cocineros como los especialistas en instalaciones, en motores, el médico y demás, pero luego también tenemos otra misión secundaria muy importante, que es el acompañamiento de los científicos. Obviamente acompañamos a todos los grupos de científicos, tanto por tierra como por mar. O seu destino é Decepción, unha illa cun volcán en activo onde está a base Gabriel de Castilla. A campaña terase que enfrontar a temperaturas de ata 25 graus baixo cero e refachos de vento de ata 120 km por hora. Para superar o reto, os militares precisan non só de adestramento, senón que tamén de capacidade de adaptación ao medio. Segundo nos conta un soldado que xa estivo ali, calquera erro, por pequeno que sexa, pode supoñer un gran atranco para todo o equipo. El hándicap que tenemos allí es la logística, de forma que no te puedes olvidar nada, porque aquí te olvidas cualquier cosa y dices, vaya, me he olvidado esto, voy a la ferretería, entonces ahí no te lo va a llevar nadie. Lo que no te lleves tú ya se ha olvidado, y si es algo crítico, pues puedes tener muchos problemas, ¿no? Por iso, todos os que participan son quen de dar resposta a calquera necesidade que xurda. Ela, por exemplo, é a cociñeira do grupo, aínda que ante calquera imprevisto estaría capacitada para actuar. Chama Inés, é a única muller do equipo e é de Ribeira. A verdad que teño moitas ganas e sí, sempre vou levar isto no corazón, sobre todo que son daqui de Ribeira pero bueno, o Grove a verdad que ten é que ten o mar un pouco parecido, sobre todo que é mar aberto. Este é o cuarto ano consecutivo que o Exército de Terra aproveita as semellanzas entre o Grove e a Antártida para os seus adestramentos. A súa misión botará a andar no xélido continente no vindeiro mes de novembro. Durante 3 meses vivirán en condicións extremas a 13.000 km das súas casas.